Atópome na ría do Masma, xusto agora acabo de fotografiar ca miña cámara a unha garzota e un momento perfecto para explicarvos como esta especie, tan común agora mesmo en Galicia, casi desaparece a mitade do século XIX. Na época de cría, a garzota desenvolve unhas plumas moi finas e alongadas na cabeza, coñecidas como egretas ou penachos. Estas plumas non teñen función para voar nin para protexerse, serven para atraer parella durante a reproducción. O problema é que no século XIX estas egretas fixéronse moi valiosas na moda, especialmente para decorar sombreiros. A xente cazabas para vender estas plumas e fixo que a garzota casi se extinga. E debido a esta situación no século XIX, creouse a primeira Lei de Protección das Aves. E é un claro exemplo de que cando as cousas se fan ben, a especie recupérase, xa que a día de hoxe a garzota é moi común de atopar na nosa terra. Saúde, natureza e vida salvaxe.